Pois chega como a cada semana o noso local de ensaio, un espazo no que os grandes artistas da nosa vila son o eixo principal de cada conversa, e nada mellor que hoxe comezar pola base, por unha desas institucións das que ano tras ano van saindo grandes artistas, porque nos imos ata o Conservatorio Profesional de Música das Pontes. Ali xa está outro lado do teléfono un dos seus máximos responsables. Abel Ribeira, moi bons días. Moi bons días, que tal? Pois graciñas por estar hoxe aquí connosco, porque nestes días andades do máis atarefados con ese mes cultural, con avaliacións, con xornadas de portas abertas. A verdade é que de agradecer que saques así uns minutiños para atendernos e para contestarnos algunhas cuestións. É un placer. Comezamos, pois, se che parece, facendo así un pouquiño de balanzo deste curso tan atípico, porque iso, claro, estar aí coa COVID sempre aí presente, houve varias dificultades. Saiu o curso dun xeito satisfactorio? Bueno, este ano foi un ano moi atípico non só para o conservatorio, sino para todos, co tema da normativa da COVID, cambiantes cada semana e ás veces nos cambiaban cada día e varias veces no día. Tivémonos que adaptar no centro o alumnado, os pais e nais, as novas normas dentro do principio do curso, e irnos para a casa a finais de xaneiro, que creo que foi o peor que levamos, sobre todo os instrumentistas de vento e o tema de cantar, ou as materias de coro, que estuvemos bastante máis tempo na casa castigados e traballando desde ali, non? Pero bueno, agora que estamos en tempos de avaliación, teño que dicir que tanto o profesorado como o alumnado e os pais comportáronse de xeito sobresaínte, xa que non tivemos ninguna incidencia durante todo o curso. Este ano poñedes en marcha as clases de estimulación temperá. Que tal foi a acollida? Non sei se tedes intención de repetir o ano que ven. Temos a gran sorte de contar con un profesorado excepcional que se forma continuamente para adaptarse a diferentes tipos de ensinanzas, novos conceptos de ensinar música. As clases de estimulación temperá, co profesora Elena a cabeza, é un gran exemplo aos trocos que estamos a facer ahora mesmo no conservatorio. Tivo unha acollida moi boa durante o curso 2021, a pesar dos protocolos da COVID, que sempre hai xente un poquinho máis reacia a asistir, non? Pero a matrícula que está aberta nestes momentos podemos dicir que estamos a ter unha acollida super boa, e que tanto os nenos e nenas como os pais e nais participantes están moi contentos cos resultados, e nós, como non, sentímonos moi orgullosos. Falabas, Abel, desas medidas anti-COVID. Precisamente, que medidas tivechedes que poñer en marcha dende a dirección do propio conservatorio para asumir o curso con garantías? Bueno, pois o primeiro que tivemos que adaptar foron as aulas, tivemos que adaptar a biblioteca como aula, todo para ceñirnos estrictamente ás distancias que nos marcaban entre o alumnado, nas aulas e os aforos permitidos. Tivemos tamén que dar unha entrada ao conservatorio, unha saída para ter unha sola dirección dentro do centro, a prohibición do uso do patio, ventilacións estrictas cada 50 minutos, tanto en inverno como agora na primavera, que eso sí que foi bastante duro, desinfección de mesas, cadeiras, atrís, de cada vez que entraba saía un alumno, o uso de empapadores para os instrumentistas de vento, que, bueno, teñen condensan, non é... comúnmente chamanse babas, pero bueno, é a auga que condensa os instrumentos que, bueno, recollemos nuns empapadores para ter un control moi clariño deso, non? E despois o equipo COVID estuvo traballando día a día, adaptándose a normativas para que todo funcionase con maior normalidade para o noso alumnado. Tamén vos tivechedes que adaptar ás novas tecnoloxías, tivechedes que tirar moitas veces desas clases online. Foron unha ferramenta esencial para poder rematar o curso dun xeito tan positivo? Isto da pandemia creo que foi un antes e un despois para todos. Desde o confinamento do ano pasado, todo o profesorado tivemos que aprender a usar as novas tecnoloxías. Uns sabíamos máis, outros sabíamos menos, e adaptarnos sobre todo ás necesidades que tiña cada o alumnado, non? O máis importante para nós foi intentar chegar e estar ao lado de todo o mundo. Tivemos que adaptarnos á situación de cada alumna, porque algúns teñan un mellor conexión, outros tres conexións, uns por unha plataforma, por outro por outro.
foi unha situación moi complicada para nós, moi estresante en moitas ocasións, pero bueno, que ao final creo que salimos victoriosos. Falabas de que había que adaptar protocolos sanitarios prácticamente moitas veces a diario, adaptachedes métodos de ensinanza, pero claro, un habitual na vosa programación eran os concertos de fin de grao, as audicións, eventos especiais. Que pasou con todas estas actividades? Adaptachedes a xenda tamén a xenda COVID a este tipo de actividades ou hubo que suprimir moitas delas? Realmente todas que suprimir todas. O que pasamos con as audicións pasaron a ser gravadas, todas as audicións a porta pechada, sin público, despois emitidas na nosa canal de YouTube. A verdad que fomos levando bastante ben, non? Porque tuvemos que aprender a gravar, tuvemos que aprender a editar, bueno, tuvemos que poñer moitas pilas nese sentido, non? O máis difícil para nós, creo que foi en materia de banda e de orquestra, que por non ter un espacio suficientemente amplio para adaptarse ás medidas sanitarias, tivemos que dividir o alumnado por seccións e con distinto profesorado para logo poder xuntarnos e poder facer un concerto, que, bueno, que emitimos foi en directo polo Facebook, que creo nas pistas da track de fútbol que temos aquí no conservatorio. Logísticamente, foi o máis complicado que fixemos este ano. Convivir, dicías ti, con esta situación así tan complicada, sobre todo a finais do ano pasado, que tocaba quedar na casa, que as clases eran moitas veces non presenciais, iso afectou os obxectivos que vos marcastes dentro do conservatorio a principios de curso? O que está moi claro é que unha clase telemática por unha plataforma por outra dun instrumento nin se parece ás clases presenciais. Todas as culpa de tecnoloxía, non? Que non está pensada para facer música. Teñemos o problema dos retardos, teñemos o problema de que o que fan estas plataformas é comprimir o sonido. En tema de voz non se nota moito para facer unha reunión, pero en tema de instrumento é horrible, o sea, son o mesmo un trombón que sonaba un clarinete. Entonces é moi difícil para o profesorado poder corrixir moitas cousas con ese material, non? Por lo que os objetivos que marcan as programacións tuvemos que modificalos, non? No claustro tivemos reunións casi semanais que íbamos falando entre nós como íbamos nos íbamos ensinando dos erros das cousas que consiguen outros compañeiros nunha plataforma ou noutra, e cada departamento fomos adaptando os objetivos das programacións. Todas as programacións didácticas das nosas materias poden ser modificadas para adaptalas ao alumnado ou por unha ou outra situación, non só polo COVID, sino por outro tipo de situación, sendo as programacións bastante flexibles, polo que pode dicir que non supuso problema algún, non? E non sei se a situación sanitaria, todas estas novas medidas, o que chegaron a chamar cansancio pandémico, iso notouse nos alumnos e alumnas ou a entrega e o esforzo dos estudantes foi a mesma que nun ano académico normal e corrente? Pois por suposto que sí, pero non só o alumnado, tamén o profesorado se notou o cansancio pandémico. Levamos máis dun ano adaptando programacións, preparando unidades didácticas novas, organizando, desorganizando por cambios de protocolos. Ao final iso pasa factura desde arriba hasta abaixo, non? Xa levamos máis dun mes que notamos ese cansancio pandémico, xa a mellor coa chegada do tempo, que estamos deseosos a sair un pouquiño, non? Creo que todos, cando me refiero a todos, a toda a comunidade educativa, xa non só dentro do conservatorio, sino a todos os ponteses, creo que necesitamos un poquinho de desconexión deste tema pandémico e poder empezar a disfrutar un poquinho da vida, non? No conservatorio notachedes que se vio afectada a matrícula do curso pasado por culpa da COVID? Sí, tivemos algunha baixa, además que nos comunicaban por medo á pandemia, uns porque, claro, tocar un instrumento de vento supoñía cambiar a mascarilla, non había esa información que podemos ter hoxe, non? Hai máis dun ano, tivemos tamén algún caso de que non querían vir a clase porque, claro, tiñan que estar mascarilla todo o día os nenos e querían evitar un poquinho pasar por eso. Pero, bueno, en todos os casos, agora xa se puxeron en contacto con nos para volver a reanudar con vistas ao ano que ven. E xa estades a traballar na programación do vindeiro curso? Vai haber algunha novidade? Bueno, a ver, o ser un centro oficial que estamos regulados pola Consellería de Educación da Xunta de Galicia, poucas novidades podemos ofrecer, non temos que regir as normas, non? Ainda que estamos a traballar en alguna idea que non podo desvelar por agora. O que sí que é verdad é que os horarios, por exemplo, do curso que ven, salen publicados xa fai máis dun mes na nosa página web,
Agora mesmo estamos con exámenes de acceso a primeiro grado profesional, a primeiro grado elemental, con plenas inscripcións ainda durante toda esta semana, para que logo despois estar para logo abrir ao plazo das matrículas, non? Entón, nosotros o que facemos é cerrar un curso abrindo o seguinte. Pois xa que nos falabas de matrículas, podes nos dar así algún dato con respecto a calendarios, inscripcións para probas de acceso, incluso inicio das clases o ano que ven, ou ese todavía non se sabe, cando vades comezar? Sí, mira, como se decía antes, os horarios das colectivas se están publicando na nosa página web, e as inscripcións, tanto para bebés como iniciación ou como para primeiro de grado elemental, que son os nenos e nenas nacidos no 2013, teñen aberto o prazo de inscripción ata este venres día 18. Ademais de todo este traballo que estades a facer en tempo de matrículas, probas e demais, estades do máis liados con portas abertas, con avaliacións, con fins de grau, pero tamén contades cun programa moi novidoso que se poña en marcha hai uns días, ese mes cultural, e eu contei preto dunha trintena, algo máis dunha trintena de actividades, pero iso sido máis variadas, non? Como se pode resumir este proxecto para quen non o coñeza? A ver, este proxecto naceu dende o Departamento de Actividades do Conservatorio, aló polo mes de xaneiro, a volta das vacacións de Nadal, e dende aquela estivemos traballando e pensando que podíamos ofrecer ao noso alumnado e a xente que non fora nunha nosa, cando rematara o curso, non? Cursos diferentes ao que estábamos normalmente facendo durante o curso, non? Como explicaba antes, durante o curso estamos moi ceñidos a que nos marcan as programacións, a que nos marcan un poquinho a Consellería de Educación, pois unha vez rematado o curso oficialmente, pois facer cousas diferentes, non? Así naceu o mes cultural, no que todo o profesorado dá uns cursos completamente distintos ao que facemos habitualmente. Dende clases para pais, mantemento de instrumentos, música pop, bueno, é un largo, etc. Falabas, Abel, de todo iso que ofrecedes nestes días, é unha programación moi ambiciosa que, claro, iso trae consigo moitísima implicación por parte vosa, por parte dos docentes e moitas semanas de traballo premio, non? Sí, a verdad que estivemos traballando a tope durante 2 meses entre todo o profesorado para poder sincronizar horarios, sincronizar as aulas, porque as aulas son as que temos, non temos máis, a veces quedanos cortas, a veces quedanos largas, case sempre nos quedan cortas, non? Ademais de poñer todo por escrito, que fixemos ao final que creo que son 30 follas de panfleto, para que chegara a toda a comunidade da forma máis clara e da mellor maneira posible. Foi moito traballo, a verdad. E que ademais abrides as portas do conservatorio non só os alumnos e alumnas, senón tamén a xente que nunca tivo contacto con o mundo da música, incluso a pais que non teñan formación, para aqueles que non son estudantes tamén do conservatorio. Que tal está a ser a acollida destas actividades? Tedes moitos participantes? Sí, a acollida está fabulosa. Está creando un ambiente musical no conservatorio increíble. Tamén axuda moito o bon tempo e os profesores salen para fora para este patio estupendo que temos. Entón, tanto podes estar escoitando unha batería tocando nunha esquina rock, parte para outra, están os guitarristas tocando, outro día estaban tocando Xalo, esta famosa da peli, non? Ves que hai un ambiente que, a verdade, durante o curso non se pode ter, por culpa da climatolóxicamente falando, porque sería inviable estar poñéndose a tocar fora, pero é un ambiente super chulo, non? Para ser o primeiro ano que estamos a facer esta iniciativa, estamos super contentos. Contamos por riba 250 participantes entre todas as actividades, dos cales a maioría son alumnos do conservatorio, casi un 95%, por darche un dato, pero tamén temos alumnado que veñe de Cedeira, que veñe de Ortigueira, de Fende, de Narón, de San Sadurniño, de Vilalba, de Guitriz, o sea, ven xente de moitos sitios, non? Iso tamén nos pon moi contentos. Vamos, todo un éxito. Creo que aí hai como que gañas de repetir o ano que ven, visto a acollida. Sí, por suposto que repetiremos, intentaremoslo mellorar, intentaremoslo facer, os erros intentar melloralos, cousas novas tamén. Pois, Abel, non queremos quitarche máis tempo porque andades moi liados por aí polo conservatorio. Só agradecerche unha vez máis a túa atención, recordar para que les que desexen obter información sobre o que facedes no conservatorio e sobre a vosa oferta formativa coa que contades, que lles dicimos, a onde poden chamar ou que poden facer? Bueno, gustaríame dicir a todos o que nos están a escoitar, non? Que a música é un complemento fundamental para a educación do neno ou dunha nena,
e que os axuda a centrarse, potencia a imaginación, se excita a disciplina, a paciencia, a perseverancia, reduce o estrés, a ansiedade, leva a autoestima, o sea, ten un montón de beneficios que non digo eu, sino que hai un montón de estudios que avalan isto. Como que mellor sitio que un centro oficial como é o noso Conservatorio Profesional de Música das Pontes, con unha oferta super amplia con os profesores superiores en continua formación, como explicaba antes, para que manden os vosos nenos e nenas, non? Invítodos a todos a que vexades o noso documental, se tedes un poquinho de tempo, que sacamos este ano, que se chama Sen música, a vida sería un erro, que podedes atopar na nosa página web do Conservatorio, ou se entrar en YouTube, na nosa canle, buscade Conservatorio das Pontes, vos aparece, donde os propios profesores falamos da nosa experiencia na música desde pequenos. Para inscribiros no conservatorio é moi fácil, chamados ao noso teléfono que é 981 44 00 24 ou en horario de tarde, ou tamén podedes pasar por aquí pola tarde cando queiredes, visitar o centro, conocer os profesores, un poquinho ver o que hai, non? Importante que o prazo remata este venres. Bueno, pois mira, tomamos aí boa nota de que pouquiños días quedan xa para anotarse nese curso. Abel Ribeira, mil gracias por atendernos, moi bo descanso de verán que o tedes moi merecido, que o precisades, un saúdo dende Radio Ume. Pois moitas gracias a vosa disposición. Pois despedimos a Abel Ribeira Ras, pero ímolo facer con música, porque así botándolle un ollo a canle de YouTube do Conservatorio de Música Profesional, ademais de moitas audicións, de moitos vídeos, atopamos tamén interesantes cancións, así, moi populares. Moi populares, que facían pois tres clarinetistas durante o confinamento, porque eu penso que isto, como decía Abel, as clases tiñan que trasladarse un pouco ás súas habitacións, está realizado dende as súas habitacións. Sí, porque en marzo deste mesmo ano, ti falabas de clarinetistas, e vouche dar os seus nomes: Daniela Calvo, Laura Miragalla e Candela Salgado, elaboraban un vídeo, cando menos, moi divertido, as cousas como son, coa súa propia versión do mítico Dance Monkey, que tanto sou estes meses atrás. Que che parece se despedimos local de ensaio escoitando estas rapazas? Pois a ver como nos interpretan con clarinete este Dance Monkey.